Bos días a todos. Empezamos a rolda de prensa tras o Consello da Xunta. Aproveito para desexarlles un bo camiño neste ano. É a primeira rolda de prensa ordinaria do Goberno despois das festas do Nadal e de fin de ano. Como non pode ser de outro xeito, a forma de comenzar é dar os datos. A data de onte de número de infectados en Galicia, que xa supera os 10.000, con 83 personas nas UCIs, 9 máis que o día anterior, o 0,8% do total de infectados, 463 personas que se atopan en planta hospitalización, o 4,5% do total de infectados, 25 máis que na xornada anterior, 9.670, o número que sumados aos anteriores están nos seus domicilios, o 94,7, o número, insisto, que sumados ás UCIs e ás plantas de hospitalización totalizan os 10.215 casos activos que temos neste momento en Galicia. Xa son 1.480 personas as falecidas. Onte faleceron 6 personas ás que, por suposto, lle mandamos o noso máis sentido pésamo. A nivel comparativo, Galicia está en 214 de media de incidencia en 7 días por 100.000 habitantes. A media de España está en 270. A 14 días, Galicia está en 340, a media de España está xa rondando os 500, exactamente 492,88. Seguimos a ser das comunidades autónomas con menor presión hospitalaria, a ocupación de UCI é do 10,6, a media de España o 27,7, e hospitalización convencional, estamos por debaixo da metade, en Galicia estamos no 6,2% de ocupación de camas, en España superan o 14,64%. Non é preciso que lles insista en que a evolución sigue sendo moi preocupante. Onte volvemos a ter máis de 1.000 novos casos activos, por tanto estamos nunha progresión ascendente de forma continuada nos últimos 4 ou 5 días. Dende a vindeira medianoite, tamén saben que Galicia vai entrar en dous niveles altos de protección, con toque de queda ás 22 horas e con hostelería pechada dende as 18 horas e limitación de reunións a 4 personas, tanto reunións privadas como públicas. Evidentemente non entran nestas 4 personas os convivintes con independencia do seu número, os que conviven debaixo do mesmo teito, na mesma casa, non teñen límite ao respecto. Recordan tamén que a partir desta medianoite as 7 cidades e outros 56 concellos quedan perimetrados, por lo tanto, sin mobilidade fora do seu termo municipal. E no resto de Galicia, no resto dos concellos, estamos recomendando limitar a mobilidade ao máximo. É certo que hai liberdade de mobilidade, pero insistimos, para cuidarse todos e cuidarnos de sí entre todos, pedimos máxima limitación de mobilidade aínda nos concellos, a maioría deles abertos, na comunidade autónoma. Poñemos en marcha novas restriccións que coñecen, que foron publicadas no Diario Oficial de Galicia e que entran en vigor esta madrugada. Por tanto, ás 00:00 de este venres entra en vigor todo o nivel de restriccións, dous niveis de restricción, medio alto e máximo na comunidade autónoma. Afecta o nivel de restricción de mobilidade ao 64% da población e afecta o nivel de restricción máximo ao 47% da poboación. Aínda as cidades de Vigo e Pontevedra teñen un nivel medio alto igual que a cidade de Lugo. O certo, verdade, é que a evolución, sobre todo da cidade de Vigo, tamén en Pontevedra, está seguindo os parámetros de días anteriores e, polo tanto, non somos moi optimistas ao respecto. Sin embargo, a evolución en Lugo, de momento, está por debaixo de 120 de incidencia en 14 días por 100.000 habitantes e, por tanto, parece que é a cidade que mellor resiste das sete cidades galegas. É necesario, por tanto, o último esforzo. Insistimos, isto é o que é, non o podemos cambiar. Vivimos nunha pandemia, non temos tratamento, nin temos vacinas suficientes. Esta é a radiografía actual. Podemos enfadarnos con nós mesmos, podemos pensar que a culpa sempre é dos demais, podemos pensar que o problema é que non está ben xestionada a pandemia, cada un pode pensar o que queira. Sin dúbida, e cada un ten a responsabilidade que lle corresponde, empezando polo Goberno e polo conselleiro de Sanidade e o presidente da Xunta de Galicia. Pero o certo é que en ningún lugar do mundo hai un fármaco que cure esta infección e en ningún lugar do mundo se está vacinando o 100% da población porque non hai vacinas suficientes. E lamentablemente en España non temos vacinas en ningún caso suficientes para poder dispensalas. Hai 18.000, 19.000 vacinas cada semana. Nós poderíamos dispensar 19.000 vacinas o día só con 200 enfermeiras. Temos 2.200 enfermeiras a disposición para vacinar. Imixínese o número de vacinas que podíamos dispensar cada día. Con 200 enfermeiras poderíamos dispensar nun día todas as vacinas que nos dan pa unha semana. Por tanto, necesitamos doses de vacina e non se entenda isto como unha crítica, reitero, ao Goberno central, non se entenda como unha crítica ao Goberno central, porque me consta que o Goberno central está intentando, xunto cos seus socios, que son os que compran de forma centralizada a Unión Europea, conquerir o maior número de vacinas posibles. Pero temos que decir que a esperanza da vacina de momento é moi lenta. Non temos doses para garantir unha inmunidade inmediata e temos todavía que esperar o primeiro cuatrimestre, probablemente no mes de abril, a ter máis vacinas de outros laboratorios e a capacidade de produción instalada de todos os laboratorios podan empezar a dar un certo optimismo para disminuir os tempos de dispensación de vacina. Lle podo asegurar que vamos a seguir traballando e hoxe o Consello da Xunta coñeceu a proposta do conselleiro do Servicio Galego de Saúde en relación coas vacinas. Vacinamos o 94% xa de todas as residencias, de todos os centros de residencias de maiores. De 566 centros están vacinados na primeira dose 521. Dispensamos 33.351 vacinas nas residencias de maiores, tanto a usuarios como ao personal que os atende. É prácticamente inmediato, unha vez se cumpran os 21 días previstos entre a primeira e a segunda, entre a primeira dose, despois desos 21 días comenzaremos a segunda dose. Concretamente, o vindeiro domingo, día 17, ás 8 da mañá, vacinaremos a primeira persona coa segunda dose que vacinamos fai 21 días. En Porta do Camiño, en Santiago. Recordarán que empezamos o 27 de decembro, 21 días, 17 de xaneiro, empezamos coa segunda dose. Obxectivo, que este mesmo mes podamos vacinar con dúas doses as residencias da terceira idade, tanto residentes como traballadores. Evidente que en algunhas donde están habendo brotes non podemos, temos que interrumpir a vacina, pero o obxectivo é que en 3 semanas, finales deste mes, primeiros días do mes de febreiro, teñamos vacinado ás persoas maiores que se atopan en residencias de terceira idade e os seus profesionais que as atenden. Imos seguir sin descanso porque a vacinación debe ser unha prioridade contra a pandemia. Temos preparado un equipo de 2.200 enfermeiras para activalo. De momento están chegando con 200, porque non temos, insisto, doses. Un dispositivo que está, polo tanto, moi lonxe de acadar as posibilidades máximas de dispensación, pero ahora vamos a recibir outras 1.800 doses da vacina Moderna, que se suman ás 18.000 que recibimos cada luns de Pfizer, por tanto, estaremos xa nunhas 20.000 a semana. Segunda cuestión que quixéramos trasladarlles no ámbito das vacinas. Onte comezou con normalidade a vacina do segundo grupo prioritario, que é o personal sanitario. Vacinamos exactamente, bueno, exactamente non teño número, <laughs> digo, vacinamos a algo máis de 5.000 personas e hoxe o obxectivo é chegar a unhas 7.000, 7.500 e queremos chegar a 20.000 sanitarios esta semana. Empezamos por hospitalización e primaria. En hospitalización priorizamos urxencias, unidades críticas, oncohematoloxía, asistencia a domicilio, unidades COVID, diálise, microbioloxía, 061, etcétera. Facémolo cun criterio, o 30% do persoal de cada unha destas áreas é por riguroso orden alfabético. Eso é, nos parece, sempre discutible, pero é un criterio obxectivo. O 30% de cada unha das áreas de hospitalización que acabo de referir e por orden alfabético. Por suposto, tamén estamos vacinando a todos os profesionais de atención primaria. As Consellerías de Sanidade e Política Social xa están estudando os protocolos para proseguir, unha vez finalizada a vacina do personal sanitario, para proseguir cos grandes dependentes. Sanitarios e sociosanitarios que non estean nesta primeira liña de vacinación, recordarán que acabo de referir os servicios hospitalarios que están na primeira liña, por tanto, os servicios que non están nesta primeira liña de vacinación, máis o personal sociosanitario, refírome aos que atenden nos centros de día e os servicios de atención a domicilio, os SAF, será o seguinte liña de actuación e empezaremos antes de mediados do mes de febreiro. Entre o día 10, 12 de febreiro empezamos para vacinar as personas de centros de día e tamén os que atenden os maiores en domicilio, igual que o resto de sanitarios de os centros hospitalarios. En grandes dependentes, seguiría a seguinte turno, entendemos que podemos empezar a principios do mes de marzo. Ese son os datos que temos neste momento e, por tanto, digamos que si seguimos este ritmo de vacina, isto é o que podemos facer. Si polo contrario Janssen ou AstraZeneca nas próximas semanas consigue a validación da Axencia Americana, da Axencia Europea e da Axencia Española do Medicamento e empezan a dispensar vacinas en España, pois evidentemente este ritmo é o ritmo actual, é o ritmo máis lento. En canto teñamos máis dose, incrementaremos o ritmo. Non hai ningún problema para dispensar todas as doses que nos manden. Non hai ningún límite. O único límite que temos é un límite de prudencia de deixar unhas doses sin dispensar para garantir a segunda dose nos profesionais ou nas persoas que estamos vacinando actualmente. Pero se tuviéramos máis, insisto, a capacidade instalada neste momento é vacinar nun día todas as doses que temos ou que nos dan por semana. Balance das axudas COVID. Levamos investidos uns 370 millóns de euros para paliar os efectos do COVID, tanto os efectos sociais como os efectos económicos. Dos 370 millóns de euros están concedidos xa 2 de cada 3 euros, exactamente 216 millóns, e abonamos 150 millóns xa, é dicir, o 70% das axudas concedidas están ingresadas no peto dos destinatarios. Estamos, por tanto, a tramitar de forma récord, nunca as ordes de subvención, de axuda incondicionada e a fondo perdido se tramitaron con tanta celeridade. As axudas da hostelería se empezaron a pagar antes de finalizar o prazo de presentación de solicitudes. O tempo medio de todas as axudas da COVID, as da hostelería é moito menor, o tempo medio de todas, tanto das empresas como de outros destinatarios, é de 89 días, dende que se presenta ata que se cobra. En total, prevemos 157.700 galegos beneficiarios polas axudas COVID a través de 156 liñas de apoio. Prácticamente todos os departamentos da Xunta teñen unha liña COVID no ámbito das súas competencias. Adicamos unhas 60 millóns de euros a personas en situación de especial vulnerabilidade e familias. Recordarán as tarxetas de supermercado e de produtos farmacéuticos. Tamén actuamos no sostenimento de emprego, na dinamización económica e apoio a autónomos e pemes, aí a máis grande, 209 millóns de euros. 9 millóns de euros os estamos investindo tamén para non cobrar os alugueres das vivendas públicas. Tamén un plan de choque para o sector turístico que evaluamos en 35,7 millóns de euros. En relación coa hostalería, o plan de rescate para autónomos, hosteleiros e hostelería en xeral son 86,2 millóns de euros. Están pagados xa a data de agora 65 millóns de esos 86. Pagáronse preto do 80% das solicitudes recibidas, das cales ao redor de 15.000 pertencen ao sector da hostelería. Temos identificados unos 20.000 estabelecementos de hostelería en Galicia. Pagamos a 15.000. Evidentemente, se pagaron máis en aqueles lugares onde estaban pechados. Hai lugares onde non pecharon nunca. E, por tanto, nos pobos onde a hostelería non pechou, evidentemente non teñen dereito. Pero aqueles que pecharon, xa sexa de forma continuada, caso de Ourense, caso de Santiago, na segunda onda, xa sexa de forma menos continuada, pero tamén intensa, no resto das cidades e no resto dos concellos afectados, temos que decir que hai 15.000 que o 70% do sector que percibiron axudas da comunidade autónoma. A mínima axuda é unos 1.500 euros e, por exemplo, o 25% das axudas se moven no entorno de 3.000 euros, outro 22% se moven no entorno de 5.000 euros. Depende de si estaba pechado o local, si o titular do local se deu de baixa como autónomo ou mantivo o local aberto para dispensar comida a domicilio, por exemplo, ou ás terrazas, e depende tamén si é unha microempresa, é dicir, si ten máis de dous traballadores, ata 9, ou si é un bar con unha persona ao fronte do mesmo. Por tanto, un mínimo de 1.500 ata un máximo aproximadamente de 6.500 euros. Temos un problema co sector da hostelería que onte nos poñían encima da mesa, e é que todavía hai moita xente, sobre todo os restaurantes e os bares grandes, que teñen personas ao seu cargo, que teñen unha plantilla de varias personas e que se foron ao ERTE. Hai personas que aínda non cobraron o ERTE. Eso é especialmente grave. Que as comunidades autónomas teñamos que pechar por decisións sanitarias a hostalería, que os restaurantes, os bares e as cafeterías que teñen personal, que solicitaron o ERTE de forma inmediata para poder cobrar no mes de Nadal, e que ese ERTE aínda este sin tramitar ou aínda este sin pagar, nos parece especialmente grave e por eso facemos un chamamento a que os ERTES todos se deben de pagar, pero sin dúbida aquelas que afectan actividades prohibidas pola propia administración pública deberían de ter un tratamento específico. Pois ben, onte pactamos coa hostelería un novo paquete de axudas. Un novo paquete de axudas que a Xunta de Galicia vai xa onte na mesa de diálogo social cos autónomos e tamén onte na mesa da hostelería vamos a empezar a diseñar. Non vamos a deixar a hostelería tirada no mes de xaneiro e no mes de febreiro, e do mesmo xeito que fixemos en novembro e en decembro un esforzo, temos que volver a facer un esforzo de moitos millóns de euros en relación a estos sectores, e o vamos a facer. Sin dúbida, nos parece que debemos de traballar todos xuntos, algúns dando diñeiro, como é a Xunta de Galicia, e outros non cobrando os impostos. O imposto de lixo, o imposto da auga, o imposto de IBI, o imposto de actividades económicas, o imposto de terrazas, non me parece razonable que se pasen o cobro a todo un sector como o sector hosteleiro. E pido a maior sensibilidade posible de todas as administracións públicas. Ademais de todo isto, temos 3,5 millóns de euros que sacamos fai unhas semanas para financiar mobiliario para terrazas. Unha vez que abrimos, que podemos tramitar expediente anticipado de gasto, vamos a activar de forma inmediata. E temos outros 10 millóns de euros, maioritariamente para os sectores especialmente afectados e para a hostelería, para créditos a 3 a 5 anos con 3 anos de carencia. Por tanto, a máis, estamos seguindo actuando coa maior celeridade posible e co maior abano posible para seguir traballando nun sector que nos preocupa. Todos o sector de autónomo nos preocupa, o peche da hostelería conleva unha disminución do comercio inmediatamente, se ve perfectamente nos pagos con tarxeta, en canto se pecha a hostelería, o comercio perde capacidade de venta por costumbres de compra dos usuarios e, por tanto, hai moitos sectores afectados. Pero probablemente a hostelería sexa o sector máis afectado como consecuencia de que se lle impide a súa actividade por unha decisión administrativa. Os outros sectores están tamén moi afectados, pero poden manter a súa actividade. Están afectados pola baixada de consumo, pero hai un sector que está especialmente afectado porque se proíbe a súa actividade. E, por conseguinte, insisto, vamos a seguir traballando xuntos con este sector. Seguimos con outros asuntos do Concello, se lles parece un pouco máis rápido. Material de equipamento, seguimos comprando material COVID, 8 millóns de euros, 4 expedientes, 6 millóns para a área de Lugo, a Mariña e Monforte de Lemos, para material de laboratorio, produtos farmacéuticos, instrumental, mantenemento de edificios, limpeza e aseo. Outro expediente de 2,3 millóns na área sanitaria da Coruña C, para comprar PCRs, kits de detención, medios de transporte de mostras, EPIs, 115.000 euros no Hospital de Ourense para mostras, para transporte neumático de mostras no complexo hospitalario e outros 90.000 euros para pequenas obras na Coruña, no Hospital da Coruña. Recordarán que no último consello trouxemos a adxudicación dos contratos de transporte sanitario, nos quedou a área sanitaria de Ourense. Traemos agora a adxudicación deste contrato por un importe de 15 millóns de euros, cunha duración de 3 anos, e o total do transporte sanitario para os próximos 3 anos da Xunta de Galicia ascende a 92 millóns de euros adxudicados, o que supón un 30% máis de prezo e de gasto que os contratos anteriores. Calendario legislativo. Pretendemos remitir ao Parlamento 10 novas leis durante este ano 2021. Son leis nos ámbitos económicos, sociais e de administración. Si lles parece, lles leo rapidamente as leis. Lei reguladora de xogos e apostas de Galicia, Lei de Artesanía, Lei de Patrimonio, Plan Estatístico 22-26, Lei de Arquitectura de Galicia, Lei, por suposto, de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma, modificación da Lei sobre prevención de consumo de alcohol, que incorpora legislación sobre prevención do consumo do tabaco, Lei de creación da Sociedade para a xestión do ciclo da auga e Lei de calidade alimentaria. Estas son as leis 10 que xunto coas 12 que xa remitimos dende o inicio da legislatura, pois serán as 22 leis que vamos a traballar durante este ano. Algunhas delas xa están aprobadas, das 12 que remitimos, pero eu creo que son as 18 ou 20 leis serán os que entenda o Parlamento neste ano 2021. Aprobamos a oferta pública de emprego de 603 prazas para o corpo de formación profesional en 24 especialidades. Esta oferta supón activar todas as plazas de formación profesional e implica suavizar o impacto da lei educativa aprobada polo Goberno central, que sorprendentemente a lei impedía que os profesores actuais de formación profesional que non foran graduados poideran seguir dando clase, o cual é, na nosa opinión, absolutamente sorprendente. Sorprendente que se pida grao para dar clase en cociña ou en pastelería ou en peluquería, nos parece, non compartimos ese criterio e dentro das nosas capacidades normativas sacamos todas as prazas. Xa tiñamos unha oferta pública de emprego de 363 plazas en FP e agora a incrementamos con 240 plazas novas que totalizan as 603 que aprobamos para unha oferta pública de emprego. Hai 452 profesores docentes en FP que carecen de licenciatura, porque nunca se pediu licenciatura para determinadas competencias. E, por tanto, así, sin un período transitorio, dicir que todos estos profesores teñen que irse á rúa porque non poden examinarse para dar clase do que viñan dando clase, pois é algo que non compartimos e por iso ampliamos a oferta pública de emprego. O obxectivo é publicar a OPE nos vindeiros días e realizar as probas no ano 21 si as condicións sanitarias o permiten. Marco Galego de Competencias Dixitais. Se trata de incentivar a acreditación de competencias dixitais de uso de tecnoloxía de xeito seguro. Recordarán que aprobamos a Lei de Administración Dixital de Galicia. Seguindo a normativa europea, é necesario crear un marco de competencias dixitais para que os cidadáns, os empregados públicos e o resto dos ciudadanos podan acreditar o seu coñecemento en materia de competencia dixital. Esta Lei de Administración Dixital vamos a desenvolvela polo primeiro decreto, que este decreto que hoxe inicia a súa tramitación e que vai a regular o marco galego de competencias dixitais. Este texto que hoxe comenzamos define 5 áreas competenciais, 21 competencias específicas e 4 niveis de actitude: básico, intermedio, avanzado e especializado. As habilidades e os coñecementos necesarios identificados se moven dentro de 5 áreas. Se pode un acreditar na área de información e datos, ten que acreditar que sabe navegar, buscar, filtrar, avaliar, xestionar datos e información digital. Segunda área, comunicación e colaboración terá que acreditar que sabe interactuar, compartir e colaborar a través da tecnoloxía e xestionar a identidade digital. A terceira área de competencia é a creación de contidos digitais. Como o seu propio nome indica, se trata das habilidades para compoñer estos contidos. Cuarta área, seguridade e privacidade. E quinta área, solución de problemas. Isto xa é un área máis complexa para resolver trabas técnicas e identificación das nosas carencias. Bueno, en todo caso, será un comité especializado que concrete todas estas áreas. Tamén sacaremos un certificado que terá unha vixencia máxima de 5 anos, será de dous tipos, certificado por área de competencia e certificado por competencia específica. Para obter este certificado haberá probas presenciais ou ben se poden convalidar a través de titulacións previamente adquiridas. Haberá un plan de formación para os cidadáns e para os empregados públicos. Os empregados públicos a través da Dirección Xeral de Función Pública, que poñemos a disposición dos concellos e das diputacións, e para os ciudadanos a través da rede CEMIT, que vostedes xa coñecen, que é a rede que temos conveniada cos concellos da Xunta de Galicia. Vamos a seguir traballando na paisaxe. Levámoslo facendo durante unha década e vamos a seguir. Último consello do derradeiro ano, aprobamos o decreto das directrices da paisaxe. En consellos anteriores e en anos anteriores temos aprobado o catálogo da paisaxe, a guía da paisaxe galega, o regulamento da lei da paisaxe e os primeiros pactos pola paisaxe. Ben, hoxe sacamos a primeira orde para financiar e correxir o impacto do feísmo e as consecuencias paisaxísticas das construccións e vivendas en Galicia. Vamos a sacar un primer millón de euros e chegaremos a 300 actuacións para correxir o impacto paisaxístico de as edificacións ou os valados inacabados. O principal obxectivo, sensibilizar e fomentar a colaboración cidadá, por suposto. Só vamos a financiar aquelas obras que estén de acordo coa guía de core materiales e coa guía de boas prácticas e caracterización e integración paisaxística de valados, é dicir, só vamos a financiar aquelas prácticas que estén de acordo cos catálogos da paisaxe. E que vamos a subvencionar? Tratamento de parcelas medianeiras vistas, esas medianeiras que deixamos sin enfoscar e sin pintar entre un edificio e outro. Vamos a financiar tamén o revestimento e pintado de fachadas rematadas en ladrillo cerámico ou bloque de formigón sin revestir. Financiaremos tamén renovación de acabado exterior das fachadas de edificacións que supoñen un impacto paisaxístico como consecuencia da tonalidade da pintura de ese edificio. E tamén vamos a financiar o remate exterior de cubertas realizadas con planchas de fibrocemento. Planchas de fibrocemento sin máis, sin lousa e sin tella. Tamén vamos a financiar os valados, peches de fincas de gran dimensión, aqueles que superen un metro e medio de alto, priorizando estos, e financiaremos a sustitución por cachotería tradicional ou tamén por barreiras vexetais, vale calquera cousa quitando ese tipo de bloques e de ladrillos de esos muros perimetrais. Financiaremos o 70% do custe da obra cun importe máximo de 3.000 euros. Por iso creemos que podemos chegar aos 3.000 actuacións. E se busca unha tramitación áxil. Só será necesario declaración responsable e acreditación do pago de facturas. E a partir de aí poderán recibir 3.000 euros por obra para mellorar o aspecto da propia edificación, o aspecto do valado e, por suposto, para mellorar a paisaxe de Galicia e para incrementar o valor patrimonial do ben no que se actúa. Tamén sacamos unha liña para subvencións aos propietarios de buques galegos nas súas apostas por acadar unha pesca máis sustentable. Vamos a financiar modernización de buques, instalación de hélices de manobra, reforma de estruturas de abrigo en cuberta, equipamentos como dispositivos de salvamento, traxes de supervivencia, sistemas de navegación, dispositivos radioeléctricos, instalacións de wifi a bordo, en definitiva, mellorar a seguridade dos barcos galegos. Terán un plazo de un mes para solicitar estas axudas. De igual xeito, sacamos máis axudas para o aforro enerxético. Levamos nos últimos 8 anos concedendo 40 millóns de axudas para aforros enerxéticos. E con estos 40 millóns de investimento conseguimos aforrar o consumo equivalente a 135.000 fogares ao ano. E unha reducción de emisións anuais de CO2 de 5,3 millóns de árbores. Precisamente, hoxe sale no DOG axudas para o sector agrícola, o sector primario, por un importe de 8 millóns e medio de euros para 200 proxectos. Basicamente, hai unha gran actividade no sector agrícola, no ámbito fotovoltaico, e están ocupando as cubertas dos seus establos, dos seus establecementos, para poñer placas fotovoltaicas e así autoconsumo de auga quente e de electricidade. Pois ben, hoxe volvemos a sacar outra convocatoria de outros 10 millóns de euros. Por tanto, 8,5 no DOG de hoxe e 10 millóns que aprobamos no Consello de hoxe. Os 10 millóns van destinados a empresas e autónomos e a industria de servicios enerxéticos. Con este 10 millóns pretendemos aforrar unhos 7 millóns ao ano en gasto enerxético. Por tanto, en 2 anos amortizamos a totalidade do investimento. Vamos a convocar axudas para 2 anos e cubriremos sustitucións e mellora de equipos enerxéticos na produción industrial, renovación ou mellora de equipamentos de calor e frío, instalacións LED, etcétera. Oscilarán as axudas entre medio millón de euros e 1 millón de euros por proxecto e ningunha empresa pode recibir máis de 2 millóns de euros por axudas. Isto é as condicións. A cuantía, intensidade, o 35% do investimento cando son grandes empresas, o 45% cando son medianas e o 55% cando son pequenas empresas. Mobilizaremos máis de 42 millóns de euros e crearemos unhos 340 postos de traballo e aforraremos 9 millóns de litros de gasóleo ao ano. Insistimos, levamos 40 millóns investidos, agora activamos 18 millóns e medio, por tanto, vamos a seguir traballando neste sector, aforrando custes, disminuindo as emisións de CO2 e optimizando a competitividade das nosas industrias agrarias ou industrias de calquer tipo. Activamos a nova oficina Brexit. É evidente que ahora xa coñecemos as condicións do Brexit. Condicións complexas, difíciles, máis de 2.500 folios de tratado. En definitiva, temos que seguir axudando as empresas para que sigan importando e, sobre todo, exportando ao Reino Unido e para asesoralas. A tal efecto, creamos 5 servicios. Un cheque Brexit de 1 millón de euros para financiar servicios de consultoría. Aquelas empresas que teñan relación co Reino Unido e que necesitan consultoría, as vamos a financiar para disminuir os seus gastos para ser asesoradas. En segundo lugar, abrimos unha antena Brexit, unha oficina en Londres. Pensamos que a podemos abrir inmediatamente. Tamén, en terceiro lugar, abrimos un servicio de asesoría integral no ámbito laboral, tributario, administrativo, xestión aduaneira e mobilidade de traballadores e cadea de suministros. As grandes empresas saben perfectamente o que teñen que facer, as medianas e pequenas que estaban exportando ao Reino Unido, vamos a axudalas na medida do posible con información, con consultoría, con asesoramento e tamén con ferramentas de autodiagnóstico que están funcionando, estas xa estaban funcionando desde marzo do ano 2019, que de forma personalizada pois se mira o impacto en cada unha das empresas como afecta o Brexit. Levamos 129 empresas asesoradas. <clears throat> En definitiva, hai 486 empresas galegas que exportan ao Reino Unido por un valor de 1.119 millóns de euros e para iso vai destinada unha nova actividade da oficina Brexit financiada pola Comunidade Autónoma. Penúltimo asunto, plan de pastos. A primeira fase do plan de pastos de Galicia. Cal é o obxectivo? Transformar os montes comunais en terreos aptos para o pastoreo. Estos montes comunais supoñen o 22,5% do territorio galego. Moitos deles están abandonados ou baldíos. Se trata de investir e financiar aquelas explotacións gandeiras que, chegando a un acordo co monte comunal, utilizan varias hectáreas, centenares de hectáreas, para o pastoreo do seu gando. Esta primeira fase do plan finalizou e puxemos en valor para pastoreo 560 hectáreas e investimos 2,3 millóns de euros. Concretamente, actuamos en 14 montes veciñais. Montes veciñais en Porto do Son, na Coruña. Montes veciñais en Navia de Suarna, en Samos, en Sarria e en Láncara, en Lugo. En Ourense, en Beariz, Ramirás, Sarreaus, Cualedro, Montederramo, Paderne e Allariz. E en Pontevedra, en A Lama, Covelo e Cercedo Cotobade. Os obxectivos é facilitar a disminución de custes de alimentación do gando, disminuir o impacto dos lumes forestais e poñer en valor as terras infrautilizadas como son boa parte dos montes veciñais. Vamos a seguir, estamos preparando a segunda fase. A segunda fase, en principio, creemos que podemos chegar a 30 montes pertencentes a 24 concellos que totalizan unhas 744 hectáreas adicionais. En total, o plan de pastos va a chegar a unhas 2.250 hectáreas en catro fases. A primeira xa a temos finalizada e adxudicada, 2,3 millóns. A segunda é a que lles contaba, de unhas 744 hectáreas e 4 millóns, e nos queda unha terceira e unha cuarta para chegar aos 2.250 hectáreas e un investimento total de 9,5 millóns de euros. Si poñemos unhas 2.250 hectáreas a producir forraxe e a servir de alimento ordinario ao gando, é evidente que conseguimos. En primeiro lugar, mellor a calidade do leite. En segundo lugar, maior precio do leite por ser leite de pastoreo que se vende cun plus en canto ao precio. E en terceiro lugar, disminuir os custes dos gandeiros que deixan de invertir tanto en pienso. Isto é o obxectivo, xunto, evidentemente, coa paralización dos lumes forestais por ter o monte cuidado, montes veciñais en Ban común. E por último, aprobamos unha transferencia, unha vez que chegou un acordo a Diputación de Pontevedra e o Concello de Silleda, de unha estrada, concretamente a EP 6518, no Concello de Silleda, estrada provincial que vai cara ao lugar chamado A Ponte. Hai acordo entre as dúas administracións, a Xunta de Galicia o único que fai é aprobar por decreto e ratificar o acordo da Administración provincial e a Administración local. Mais nada, moitísimas gracias, quedo ao seu dispor. Hola, buenos días, presidente. Quería lanzar varias cuestiones relacionadas con el COVID. Preocupa el aumento de los casos, hoy son cifras récord, también aumenta la presión hospitalaria, estamos preparados para esta presión que se aumenta y ante la curva en aumento los expertos hablan ya de un confinamiento. ¿No cree que puedan ser necesarias medidas más estrictas? Hay autonomías que prohíben las reuniones de no convivientes, aquí se permiten 4 personas. ¿Habría que dar un paso más? Bien, estoy de acuerdo que preocupa la línea ascendente, sin ninguna duda. Por eso hemos hecho un análisis de todo lo que venía ocurriendo cuando empezó a dispararse la situación. Fíjese, si cogemos a 31 de diciembre, pues estábamos a 14 días mejor, 46 días por debajo de lo que estábamos a 30 de noviembre. Y en 7 días estábamos también por debajo de como estábamos a 30 de noviembre. Esto a 31 de diciembre. Sin embargo, España ya estaba por encima del 30 de noviembre. España 7 días estaba 22,7 puntos por encima del 30 de noviembre y 4 puntos por encima de a 14 días. Si cogemos a 12 de enero, el día de ayer, que tomamos decisiones, pues Galicia ya estaba 76 puntos por encima del 30 de noviembre, pero España estaba a 178 puntos por encima del 30 de noviembre. Es decir, España crecía al doble de lo que crecía Galicia entre el 12 de enero y el 30 de noviembre. A pesar de eso, las medidas estrictas que hemos adoptado son medidas que, en nuestra opinión, se comparan con ventaja con otras comunidades autónomas que están en situación epidemiológica bastante más intensa o más preocupante y que todavía no han adoptado algunas de las medidas que hemos adoptado en Galicia. Le decíamos en el día de ayer que la situación hospitalaria tanto en planta como en UCI, en Galicia sigue siendo mejor que la que teníamos en noviembre, en la ola de noviembre, pero que la progresión de incremento de infectados era superior ahora que la que tuvimos en el mes de noviembre. Sin duda, hai unha serie de factores que influyen, las fiestas, sin ninguna duda, somos el país del mundo probablemente con una amplitud de mayor número de días de fiestas navideñas. Empezamos el 24 de diciembre y las acabamos el 7 de enero. Y adicionalmente porque es evidente que el virus también está teniendo una fuerza expansiva y una fuerza de infección, de ahí distintos estudios, distintas cepas, la cepa británica, la cepa brasileira, en fin, hay una serie de estudios que acreditan que ahora el virus tiene una mayor posibilidad de infección que en otros momentos. Nosotros pensamos que las medidas que hemos adoptado son medidas drásticas, duras. El 67% de la, perdón, el 64% de la población gallega está confinada en su municipio, el 67%. Pero no nos parece confinar en su domicilio o en su municipio a ayuntamientos que no tienen ningún caso. Y no nos parece tampoco confinar en el domicilio ayuntamientos cuya incidencia está dentro de las recomendaciones de la Organización Mundial de la Salud. Por lo tanto, el confinamiento de la totalidad de la comunidad autónoma nos parece excesivo. Por eso no lo hemos propuesto. Es evidente que si la presión hospitalaria, que es el índice más claro, usted puede haber muchas incidencias, se puede medir de muchas formas. Si usted hace mucha prueba PCR, le puede aparecer una incidencia mayor. Si usted hace más pruebas de antígenos, le puede aparecer una incidencia menor, porque los asintomáticos no los mide. Pero hay una cosa que no hay duda, que es el número de pacientes que usted tiene y qué porcentaje de cama supone, y el número de pacientes que están ingresados y qué porcentaje de UCI supone. Esos dos indicadores, porcentaje de ocupación hospitalaria y de UCI, eso es para nosotros determinante. Y con la situación que tenemos actualmente, creemos que con las medidas que hemos adoptado son suficientes. Esto es lo que pensamos en el comité clínico y en el Servicio Gallego de Salud. Ahora bien, que estamos en una tercera ola, que la progresión de número de infectados en esta tercera ola, con carácter general en España, salvo algunas comunidades autónomas, es superior a la de la segunda ola y que estamos francamente preocupados y atentos, es un diagnóstico que nosotros compartimos. Hola, dos cuestiones. Ha apuntado algo, apuntou vostede xa algo sobre a necesidade de, imagino que cara aos concellos para que, non sei se retiren, eliminen, rebaixen e impostos cara á hostelería. Onte, nesa reunión co sector hostaleiro, a Xunta de Galicia quería implicar as deputacións e os concellos. Como cree que debe ser esa implicación desas administracións cara a ese novo paquete de axudas para a hostelería? E tamén onte falaba vostede da preocupación polo control da fronteira co norte de Portugal e a incidencia que está a ter o país veciño, que arranca cun confinamento domiciliario. Como cree que se ten que articular ou operar a nivel, non sei se policial ou de control de fronteira, que evidentemente non sei se vai máis aló das competencias da Xunta de Galicia, pero como se pode controlar esa raia co país portugués? Gracias. Ben, vamos a ver, no sector da hostelería todas as axudas que teñamos son poucas. En conxunto, os autónomos están pasando unha situación moi difícil. Comentábamos antes, os comercios están tendo menos ventas, xa os grandes superficies, imagínese vostede as pequenas tendas. As grandes superficies teñen folgos, en algúns casos as pequenas tendas viven o día. E, por tanto, temos que ter especial fincapé nos autónomos. Onte a primeira reunión despois do Nadal que tivemos con todos os autónomos galegos, xa quedamos de volver a sacar un paquete de axudas para os autónomos da comunidade autónoma. É certo que a disminución do consumo no ámbito de autónomos non é unha responsabilidade da comunidade autónoma. Nós non somos responsables directamente pola nosa política económica ou pola nosa política sanitaria de que as axencias de viaxes non podan vender, porque evidentemente o sector aéreo está nunha situación límite e As limitacións de mobilidade en Europa e en España afectan claramente ao sector das axencias de viaxe. Pero temos que axudar as axencias de viaxe galegas, porque senón pecharían. En segundo lugar, as tendas que non teñen límites de horarios, si de aforos, pois tampouco lles impedimos que traballen, pero o certo é verdad é que cando os bares pechan, as tendas que están pegadas a esos bares teñen unha baixada de consumo evidente e temos que axudar a esos autónomos. Pero o sector da hostelería, o sector do ocio nocturno, o sector dos feirantes, aí actuamos dunha forma directa, é que prohibimos actividade e prohibimos o seu desenvolvemento industrial e de servizos. E, por tanto, temos que ter unha sensibilidade que creo que afecta a todas as administracións públicas. Onte tivemos a información de algo sensato, parece ser, en Valencia chegaron a un acordo donde hai un paquete de axudas, o 50% o financia a Generalitat, o 30% as deputacións e o 20% os concellos. Nos parece que é un modelo interesante, axeitado e que deberíamos de aterrizar en Galicia. Pola nosa parte, estamos de acordo. Hai moita forma de axudar aos autónomos no ámbito municipal. Dende non cobrar aquelo que non se pode ingresar, como son os impostos, non é moi razonable que un imposto de lixo que non se recolle haxa que pagalo. Ou un imposto de consumo mínimo de auga que non se abre o grifo durante un mes, se cobre. Ou un imposto de terrazas, ou o imposto de actividades económicas, ou a porcentaxe do imposto de valor de inmobles durante un ano si están cerrados 4 meses. Aí, por tanto, moitas formas de axudar a este tipo de actividade económica. O virus non entende de cores políticas, nin de titularidade das administracións públicas. Por tanto, a nós nos parece que é unha proposta que nós a valoramos positivamente e, dende logo, a secundaremos. A Xunta de Galicia vai a poñer un diñeiro, sin dúbida, si entre todos traballamos, habería máis tranquilidade en momentos de dificultad para moitos hosteleiros que temos neste momento preocupados, lóxicamente, na comunidade autónoma. E en relación coa Administración do Estado, non, xa o dixemos fai tempo, non compartimos a decisión da Administración Xeral do Estado de non establecer unha liña específica de axuda a fondo perdido para a hostelería. E, dende logo, o que sí pedimos é que os ERTES que se solicitan no mes de novembro que teñan que estar tramitados en semanas, porque non podemos estar 2 meses unha persona, un camareiro ou unha persona que traballa nunha barra sin cobrar. Por tanto, si todo o mundo cumplira, si o Estado lle paga á hostelería o soldo dos profesionais da hostelería, si os concellos disminúen a súa capacidade impositiva de forma proporcional aos peches e a comunidade autónoma inyecta diñeiro para pagar os alugueres no seu caso e para pagar outros gastos, pois entón isto sería máis doado, pero en fin, eu respondo por estos 15.000 estabelecementos, o 80% total que van a percibir diñeiro da Xunta de Galicia. En algúns casos se pode discutir se é moito ou pouco, probablemente en algúns casos sexa suficiente, en outros debería de ser superior. En canto á fronteira a Portugal, non é a primeira vez que deste atril pido colaboración ao respecto. Nós temos que tomar decisións, pero non temos forza para que se cumplan. É como se a comunidade autónoma mañá lle transfiren a competencia de tráfico, pero nin ten radares, nin ten policía, Guardia Civil de Tráfico. Pois evidentemente poderíamos facer un código de circulación perfecto, pero se non temos forza para cumplir o código, sería simplemente pois unha capacidade legislativa, pero non unha capacidade executiva. E levamos tempo pedindo esa colaboración. Comprendo que é difícil, pero estamos nun estado de alarma. E temos 11.000 personas, policías, Guardia Civil e Policía Local e Policía Autonómica, para traballar neste estado de alarma. É evidente, e o levamos dicindo desde fai tempo, que toda a fronteira galega con Portugal está nunha situación donde é perfectamente visible moitísimos cidadáns do norte de Portugal que están nunha situación moi complexa, entrando e saíndo con normalidade dos supermercados e dos concellos limítrofes. Si mira vostede o impacto en Tui, o impacto en Verín, o impacto no Rosal, en Tomiño, Na Guarda, incluso en Oia, comprobará que isto é así. E, de feito, hoxe mesmo leía nun xornal pois prácticamente todos os alcaldes, con independencia do seu color político, que reclamaban no ámbito do Baixo Miño unha maior control entre Portugal e Galicia, Galicia e Portugal. Insisto, non é fácil, pero é imprescindible. Sí, presidente, falou de que se empeza a vacinar o 30% do persoal sanitario por orden alfabético ou por sorteo ou que sea, e gustaríame saber que previsión hai, que a disponibilidade de vacinas que ten, que previsión hai de culminar o proceso de vacinación a todo o persoal do Sergas. E despois, en segundo lugar, estamos vendo que hai comunidades autónomas tamén que empezan a desempolvar pois proxectos de hospitais de campaña. Na Comunidade Valenciana están operando 3. Aquí hubo 2 no seu momento que se chegaron a habilitar, aínda que non foron plenamente operativos. Gustaríame saber si xa están plenamente descartados ou pode ser aínda un recurso do que a Xunta pode tomar man. Sí, vamos a ver, nós empezamos en atención primaria na súa totalidade e en hospitales nos servizos que referín, que son servizos que teñen máis relación cos pacientes. Empezamos por orden alfabético, o 30% da plantilla de cada un desos servizos. Considerando o número de personal do Sergas e considerando que a segunda dose se pon aos 21 días da primeira, entendemos que si non incrementamos o número de vacinas actuais, porque non as temos, si seguimos con 18.000, 20.000 a semana, estaríamos a principios do mes de marzo, coa segunda dose. Coa segunda dose. Estaríamos moito mellor a mediados de febreiro, aproximadamente, coa primeira dose a todo o personal. Pero a inmunización total coa segunda dose estaríamos a finais de febreiro, principios de marzo, en todo o personal do Servicio Galego de Saúde, igual que estaríamos a finales de xaneiro, principios de febreiro, a todo o personal das residencias, incluindo os traballadores e os residentes. A segunda pregunta, perdón. Ah, sí, hospitales de campaña. Vamos a ver, temos, efectivamente, temos unha presión asistencial importante na cidade da Coruña. Onte, por exemplo, sin ir máis aló, dos 9 pacientes de UCI adicional, 5 eran da Coruña. Dos 25 novos hospitalizados, 15 eran da Coruña. Por tanto, no Hospital Universitario da Coruña temos unha presión potente, acabamos de abrir unha ala, de momento estamos preparados. Pénsese que o pico da pandemia en UCI foron 178 pacientes, neste momento temos a metade aproximadamente, 82. O pico da pandemia foron 946 hospitalizados, en este momento temos a metade, 450 e pico. Todo o mundo sabe que na Coruña sempre tivemos as maiores dificultades, pero temos a Expo Coruña preinstalada no caso de que fora necesario. Pero insisto, non estou dicindo que é necesario un hospital de campaña. O que estou facendo é un relatorio descriptivo de que na Coruña temos unha presión hospitalaria neste momento potente, igual que en Ferrol, e en Ferrol temos menos camas de UCI. Antes de abrir hospitales de campaña, que de momento non consideramos, insisto, non consideramos nas próximas semanas que foran necesarios, pero antes de abrir faríamos unha redistribución con outras UCIs de outros hospitales máis grandes e máis modernos como a UCI de Lugo ou a UCI de Vigo, que son UCIs novas, moi grandes desde o punto de vista de superficie e de capacidade asistencial. Por tanto, non desbotamos nada, pero de momento Galicia non ten previsto desplegar hospitales de campaña. Insisto, de momento, seguiremos informando, por suposto, ao longo do mes de xaneiro e a principios do mes de febreiro. Sí, boas. Con respecto a os datos que está dando, máis alá da confrontación ou dos datos de Galicia do conxunto do Estado, non cree que hubo unha equivocación por parte de todas as administracións Na previsión do que foi o Nadal? Non cree que deberían ter confinado realmente as semanas de Nadal para evitar que estemos nesta terceira onda agora como estamos? E despois quería preguntar tamén, antes falaba de que as axudas, creo que se entendín, eran 89 días de espera media das axudas da hostelería. Outro día os hosteleiros de Compostela criticaban que aínda non recibiran as axudas das primeiras axudas á hostelería. Quería saber como está tamén as axudas da hostelería dadas pola Xunta. E unha última cuestión, o alcalde de Friol, o alcalde popular de Friol, acusaba ou dicía que o conselleiro de Medio Rural é unha peste, que había que vacinarse con esa peste, contra esa peste, porque considera que están facendo iniciativas como as aldeas modelo que non sirven para nada e non están axudando ao medio rural. Quería preguntar que lle parece esta opinión. Gracias. Ben, en relación coas preguntas, o confinamento se debe de adoptar e as medidas se deben de adoptar en función da situación epidemiolóxica, evidentemente. Si nós temos Santiago con 80 días de incidencia nos últimos 14 días, non podemos pechar ou manter pechado Santiago. Si nós tuvemos a Coruña con 101 días de incidencia a 14, non podemos dicirlle á hostalería que non pode abrir. Si tivemos Lugo no entorno de 90 días, non podemos dicirlle a Lugo que non pode abrir. O noso plantexamento foi absolutamente proporcional. Abrimos os lugares onde estaban mellor, ata as 23 horas, e mantivemos durante todo o Nadal, e durante todas as festas de fin de ano, e durante Reis, Pontevedra e Vigo, tan só con hostelería ata as 18 horas. Por tanto, e fomos criticados por eso, evidentemente. Por tanto, fixemos o que creíamos que había que facer en función da situación e da proporcionalidade das medidas. Si no Consello Interterritorial se dice que se pode ter encontros de 10 personas sin vínculo familiar, é dicir, no concepto de allegados, nós podemos mostrar a nosa repulsa e a nosa reprobación, e o fixemos de forma reiterada, creíamos que era un erro. Creíamos que deberíamos exclusivamente de permitir unidades convivenciais, unha familia como máximo dúas, sin ningún tipo de allegado que non estuvera convivindo durante todo o ano con esa familia. E o dixemos claramente, de forma continuada e constante, hasta repetitiva. E ao final, na orden que sacamos, tuvemos que aceptar os 10 allegados porque nos advertiron que non tiñamos competencias para limitar unha norma que afectaba a todo o Estado. Por tanto, as cousas as fixemos co maior rigor posible. Recorden que as viaxes dos perímetros que estaban pechados, que autorizamos durante 3 días, o 24 de decembro ata o 23, 24, 25 e o 30, 31 e 1, era só para visitar familiares. Só era para visitar familiares. Hoxe leía nun xornal, na Voz de Galicia, que o movimento entre xente da Coruña e Fonsagrada, creo recordar, o Becerreá, non recordo exactamente, foi exponencial. E, lóxicamente, parece ser que a xente iba pois a visitar o Cebreiro e a visitar determinados lugares fermosísimos daquelas zonas. É evidente que non toda esa xente da Coruña ten familiares nese lugar. Por tanto, as normas creo que eran normas proporcionadas. Esas normas conlevan unha autocontrol de enorme intensidade individual e colectiva. E, por suposto, tamén necesitamos que nos axuden a vixilar as normas. Nós non temos forza para a vixilancia das normas. Pero acabo de darlle os datos. Mire, si a 31 de decembro Galicia estaba a 14 días, o 30 de novembro en 236 e a 30 de decembro en 190. Estábamos 46 por debaixo do 30 de novembro. Cando empezamos a abrir. Eu me someto a calquera consideración, evidentemente, pero, mire, hai outros lugares como Alemania que foron moi estrictos e, sin embargo, ten que seguir sendo estrictos. Outros lugares como Francia, Reino Unido, que foron tamén estrictos e, sin embargo, pois están tendo moitas dificultades. A cuestión ten bastantes caras poliédricas. O que sí, dende logo, lle podo asegurar é que isto non se inventa, eh? Isto non se improvisa. Aquí non houbo ningunha sola ciudad que se abrira en contra do criterio do comité clínico. Non houbo ningunha decisión de apertura de unha cidade se non estaba validada polo comité clínico. Estivemos a punto de abrir Ferrol ata as 23 horas, e se vostede colle os datos de Ferrol, comprobará que estaba nunha situación perfecta, cumplía todos os parámetros para abrilo ata as 23 horas despois de fin de ano. E por criterio de prudencia, Ferrol o mantivemos ata as 18 horas e non hasta as 23, porque pensábamos que a ola que viña de Navidad e de fin de ano iba a impactar en Ferrol. Dende logo, decisión ben adoptada, porque miren neste momento como está a situación de Ferrol. No, creo que, en fin, as normas eran cumplibles, evidentemente, dependían da vontade de cada un de nós, e evidentemente, pois, esta responsabilidade é unha responsabilidade colectiva das administracións públicas, dos responsables de goberno e do conxunto da sociedade. Eu asumo a que me corresponda. Non sei que había outra pregunta en relación con Ah, axudas da hostelería no, vamos a ver, eu creo que, non sei se me expliquei ben, non dixen que a axuda da hostelería a demora media foran 89 días, non en ningún caso. 89 días é as axudas ao comercio, aos autónomos, etcétera. A hostelería, o 70% da hostelería se pagou antes de finalizar o plazo de presentación. 70%. Pagouse antes de empezar o plazo de... Si non recordo mal, en Santiago pagamos máis de 500 establecementos hosteleiros. Cobraron, o teñen ingresado. As microempresas, os bares ou restaurantes, ata 9 traballadores, teñen un ingreso, ademais do que lle corresponde por mes pechado e por autónomo, lle corresponden por microempresa 4.000 euros. 2.000 euros se ingresaron no mes de decembro e outros 2.000 se están ingresando nestos días de xaneiro con cargo ao presuposto do próximo ano. Salvo o resto de autónomos ou de que varias que non son microempresas están, entendo que percibido, non lle podo asegurar, o 90%. Ahora ben, hai dous tipos de problemas. Estar o día en cotizacións e en impostos. Os hosteleiros nos piden que se pague con independencia de que non estén o día. Nós podemos estar de acordo, porque nos parece que isto é unha pescadilla que se morde a cola. Si non pagamos, nunca van a poder estar o día. Pero a legislación é unha legislación básica do Estado. Por tanto, hai unha serie de solicitantes que non poden acreditar estar o día no pago de impostos que non lle podemos liquidar a cuantía. Ese é o principal problema. E outros problemas de pequenas deficiencias, pois de unha conta para facer un ingreso que non existe. Evidentemente, pois temos que pedir que se mellore esos expedientes. Pero a todos os que presentaron expedientes, estando o día dos seus tributos, o 99% están pagados, coa diferencia destos dos 2.000 euros en microempresas que se paga nos primeiros días do mes de xaneiro. E en relación con ese comentario que vostede me refire do alcalde, evidentemente que hai distintos mecanismos internos nun partido para amosar o seu parecer, o parecer de cada un dos seus militantes, ese alcalde, concelleiro, afiliado ou simpatizante. Esa é, na miña opinión, o mecanismo correcto para concretar ese tipo de comentarios e despois cada un, como é lóxico, ten a súa opinión sobre esos comentarios vertidos. Eu, dende logo, non a comparto. Non comparto esa visión que ten o alcalde, non o comparto de ningún xeito. Estou absolutamente seguro que o que se está a facer é o que pide a maioría dos interlocutores da administración agraria, administración gandeira e forestal galega, e eu non comparto, con independencia que a crítica sexa constructiva ou non constructiva, en dende logo non a comparto porque me parece inxusta. Sí, temos unha pregunta a través de videoconferencia de David Carracedo de Antena 3. Sí, hola, buenos días. Quería saber cómo valora la respuesta del Gobierno ante la subida del precio de la luz. Según se ha publicado, hay una directiva europea que sí permite bajar el IVA y si cree que hay margen de actuación todavía. Gracias. Bueno, pero usted, lo que es evidente es que hay gobiernos europeos que han hecho un ajuste y que han financiado en parte el incremento del precio de la luz por una demanda exponencial que se ha producido estos días, y me parece que debería de ser razonable que en un momento como el que estamos viviendo, con muchas personas vulnerables, con mucho cierre de sectores económicos, si hay algún momento en el que debemos de ser especialmente sensibles con los precios de determinados servicios, es este. Y, por lo tanto, creo yo que sería razonable hacer esa limitación en el incremento del precio de la luz. Ahora bien, si usted comprueba, al menos esta es mi impresión, no hay ninguna declaración del presidente Pedro Sánchez que hizo como jefe de la oposición que no esté contradecida como presidente del Gobierno. Si usted coge el conjunto de declaraciones, hay una contradicción entre el Sánchez, secretario general del Partido Socialista, y el Sánchez, presidente de Gobierno, prácticamente en todo. Por tanto, no es muy sorprendente al respecto. Pero, en fin, valoraciones políticas aparte, yo creo honradamente que en estos momentos de enorme paro, de enorme incertidumbre, en pleno de una pandemia, con millones de personas en situación vulnerable, sería bueno hacer algún gesto. Primero se nos dijo que no se podía, es evidente que se puede, y esto me recuerda a las mascarillas. Primero se nos dijo durante meses que se recaudaba el IVA de la mascarilla al 21%, que no se podía bajar el IVA de las mascarillas, hasta que al final ya toda Europa estaba bajando el IVA de las mascarillas y finalmente parece ser que el Gobierno central no le quedó más remedio. En fin, por contestarle a su pregunta, mi opinión es que sí se debería hacer un esfuerzo. Moi ben, pois moitísimas gracias, seguimos traballando.